Manuel, prométolle que volverei a misa, xúrollo. 6 meses sin vir. Xa non aguanto máis, estón hasta o carallo, joder. Sinto, don Manuel, perdóeme, por favor. Non me toques. De veras que o sinto, por favor, Dios. Non vale de nada acordarse de Dios agora. Nin rezando 20 Ave Marías vas a far. Pero eu non te vou matar. Ai, Dios mío, gracias, don Manuel, gracias. Saca, hostia. Para algo están os monajillos. Acaba con el susillo. Que pase xa contigo, No. irmán. Hazme matar a min tamén. Eres testigo de Jehová. ¡Sí! As siestas das 4 da tarde son sagradas. A timbrar a vosa puta casa. O que fixeches? Podo cambiar de fe si é o que queres. Non me gustan os testigos de Jehová. Para! Renuncio. Que? Si, farei, non pero deixame marchar. Vouche dicir unha cousa. Esa é a fe que ti tes pola tua religión. Non me gustan nada os chaqueteros, sabes? Repúnasme. Oh, don Manuel, es un fillo de puta. Aí sí, mándalle saludos a Satanás da miña Mau parte. tu abamo. Vamos que teño que dar unha misa, acorda. Queda no son. Teño falta dun monajillo. Pode contar comigo, don Manuel. Así me gusta. Empezas o domingo que ven. Benvido, meu! Don Manuel, Dígamelo. gracias. Sí. Chao. ¡Maldito!